Agora os vou explicar como non cae a auga. Ola, chámame Eira e vou facer un experimento con auga que se chama a auga que non cae. O obxectivo deste experimento é darlle a volta ao vaso sen que a auga non cae. Ola, chámame Gabri, sou o compañeiro de segundo A e os vou explicar un experimento con auga. Ese chama como voltear un vaso cheo de auga sen que caiga a auga. O procedimento deste experimento é comprobar que a auga ten pel e que sobre ela actúan dúas forzas. A forza do aire, a maior forza. Os materiais que vou utilizar para facer este experimento son un vaso de tubo, unha carta e unha baralla, unha tina de auga, Auga, primeiro hai que encher o vaso de tubos ata o límite. Despois hai que poñer a carta da baralla enriba do vaso. E por último hai que darlle a volta ao vaso. agora os vou explicar como non cae a auga. A auga non cae porque sobre ela actúan dúas forzas. A forza do aire e o peso da auga. E como a forza do aire é maior que o peso da auga, empuxa a carta hacia arriba. Pero por pouco, se movemos a carta seguro que se cae.